que está a pasar hoxe aquí en San Vicente? A ver, os que saben que falen. A ver, aquí sabemos todos o que pasa. Está a pasar que a xente ten un límite. Ten un límite de pasalo mal, de sufrir, de aguantar. Está confinado. E de que nos fagan pipe encima. Entón, vaise hoxe é un aviso. Para que non nos chamen traidores, nin que facemos as cousas de escondida, nin nada. Hoxe é un aviso. A partir de hoxe, nos días vindeiros, tomaremos as medidas que teñamos que tomar, habrá cortes, habrá o que sea necesario para que San Vicente non volva a ser lo que era, porque non o será nunca, pero polo menos que se nos respete e se nos faga un camiño de acceso. Simplemente eso, en síntesis. O que queredes... Por lo menos para poder pasar, porque se hai un incendio, aí están atrapados como ratas. Sí, o que estades facendo hoxe, avisando, pois, que vades a... Estamos reivindicando isto é porque queremos que a Diputación, dunha vez por todas, nos dé un permiso. Pedimos nada máis que un permiso da Diputación para acordar canteiras que tamén colaboran e poden facer un paso por aí. Solamente un paso de momento. Que non pedimos aquí que nos pagan o posible. Non pedimos, o que pillamos. Aquí unha ambulancia de non pode entrar. O daño está feito. O daño está feito. Si a canteira, en vez de estar aquí onde está, estuvera a continuación do pueblo, non había problema. Según cualquier político sabe de sobra. Claro, a industria non se pode parar, pero un pueblo tamén hai que mirar por eles. Non vale mirar na máscara para pagar os impuestos. Nós estamos colaborando como ciudadanos e como ciudadanos temos un poder para exigir e que nos facan as cousas por lei, que non pedimos outra cousa. Nós tiñamos carretera, tirárnosla, derramáronos las fincas, aguantamos. Incluso, hai un pouco, unha canícula que vai aí, que vamos a coller hasta tamén a porquería das, claro, das enfermedades. Este aire, mire, porque van hasta o pueblo. Xa as fincas están como están. As praderías que tiramos por aí abaixo, tuvemos que deixar perder. Pero son daños que xa... Daños colaterales, claro. Os daños é que nós queremos pasar ao pueblo, que estamos incomunicados. Estamos, que están os taxistas queixándose que por aí non é viable, que cualquier día van ter unha desgracia, porque a noite despois están sin cobertura, e pasa algo, e quen se... Dúa que xa temos que pagar máis, que é máis caro. Doutra, cos coches por aí, os que ten coches saben de sobra que se gasta moito máis e que non é unha carretera viable. Non se pode sobrepasar, non hai... Son uns 4 kilómetros máis, eh? Dios, que, estamos... que hai que facer por un camiño que non suben todos os coches. Nin suben todos os coches, nin todos os conductores son capaces. Hai moitas señoras que non se atreven a levar o coche. O sea que influyen as dúas cousas. Teño casa aí e non podo ir ela, porque non... Claro, o sea, hai señoras que non se atreven a conducir. E señores, e non todos os coches son capaces de subir. Nos agora, cando veña os da, aquí os da canteira, non solamente con eles queremos é que colaboren a Diputación a ver se a eles lle fai causa, porque o alcalde nin a nós nos fai causa, non nos queren recibir, nin queren saber nada do pueblo de San Vicente. Son moitos anos que xa nos tomaron a medida e non queren saber nada. Entonces nós queremos agora darnos a saber que ainda existimos e que vivimos aquí neste pueblo, por suerte ou por desgracia, por suerte. E como pueblo, queremos, e a xente do pueblo queremos, e queremos que nos fagan a carretera, por menos, que poda pasar, en caso dun incendio, que poda pasar un coche de bomberos, que poda pasar unha ambulancia, máis ou menos como a que tiñamos, non pedimos ni máis ni menos, pero que nos den un viaje. Os nosos abuelos, eu que eu sou moi maior, e os meus abuelos traballaron para facer esta carretera e agora que viñan é que non, la quiten, porque é que están falando do tercer mundo, é que nós estamos no tercer mundo, están nos levando todo o que temos e quitándonos todo o que temos nós, o sea, levanos, deixanos todo destruído
Os nosos abuelos que tuvieron que marchar para Cuba, para Argentina, para ganar, para comprar unas terras, y ahora que nos esfragaran las terras. Las terras que no nos compraron, que dicen que nos compraron. No, no, tenemos una finca ahí que está. Que no se puede ir a ella porque no podemos, porque nos. A ver, esbarrancaron todo, esbarrancaron todas. O sea que no hay que no me puede decir aquí que compraron las fincas todas. Compraron algunas, pero la mayoría no. ¿Vos queredes que vos fagan como un acceso desde ese cacho que. Que son 100 metros. Ese é o último. Nem que seja asfaltada, simplemente un paso. Queredes que vos fagan aí un pasiño para poder ir ao pueblo por donde viñades sempre. Nós non temos nada en contra da canteira. Nós queremos que a industria traballe. Pero tamén queremos exigir que nos fagan. Porque nós agora vamos a reivindicar se isto non vai a cabo, se a da canteira, por iso queremos meter algo de caña aos da canteira, a ver se eles os escuitan os da Diputación, e que temos unha delegada, que eu non sei se esa pode facer algo, non pode facer nada, porque esa me parece que está máis que a patronal que está cos pueblos. Pero bueno, e xa non nos vamos a meter nese fango. Nós o único que queremos é que agora nós non queremos ser malos cos das canteiras, non. Porque é unha industria, aunque non haxa traballadores do pueblo, é unha industria de xente vivindo. Pero que eles exijan a Diputación, que a eles lle van a fazer causa, que queren facer unha pista por aí, que se eles non deixan a maquinaria, falla o ayuntamiento, non hai problema. O alcalde díxonos que ele necesita permiso. Ahora está desesperando a que veña unha persona de da canteira. Un ingeniero ou algo da canteira para falar con eles. Vale. Se nós non temos noticias da Diputación, e eles non se procuran mover, entonces nós vamos a paralizar a industria. Oblíganos a paralizarla. E non vai estar un día solo, vamos a estar día e día e día. Por aí que andando, non nos poden por aí. Porque a nós se ven a Guardia Civil e nos queren meter na cárcel. Eu xa lle dixen na Diputación, estou preparado para que me encerren, porque estou encerrado no meu pueblo, na miña casa. Entonces que me encerren e que me den de comer, que eu como bastante. Vale.